siguiente obra dos nenos de primeiro ciclo representan con moita ilusión a árbore de Nadal. Había unha vez un abeto que estaba moi triste. Choraba e choraba e as súas bágoas caían no río que pasaba xunto a súa raíz. Un día un treno do bosque acercouse e preguntou que lle pasaba. Que che pasa, amiga árbore? Estou moi triste. Todos os meus amigos abetos xa os levaron para ser árbores de Nadal. A mí tamén me gustaría serlo, pero ser un árbore de Nadal é moi caro, sobre todo que ahora chegan as festas. Xa o sei, pero todo o mundo di que é moi bonito. E a mí tamén me gustaría saber que se sente adornados con adornos e con todo o mundo cantando con xuliñas ao teu redor. O trano mirou os seus amigos animais do bosque. Pasarillo, coello, esquío, vinde todos. A que ven tanto alboroto? Que pasa? Temos que axudar a amiga árbore, que está moi triste. Nos cumpliremos o seu desexo. E que desexo é ese? Eu escoitei que a Beto quería ser ambiciosa de Nadal. Iso, a Beto quere ser unha ambiciosa árbore de Nadal. E nós imos axudarnos. Vinde, ten un plan. Trasno contoulle os seus amigos o plan que el mesmo pensara. Había uns adornos de Nadal na casa da montaña. Esperarían os abetos a dormir e adornarían. Así o fixeron. Mirade vos. Que noite máis rara. Pareceu unha xente que me facía coxegas e escuitar voces ao meu redor. De veras? Conta. Queres que te diga? A ver, súbito, vimos, xa o río.